Que tal, señoras e señores, este o Faro de Santa Catalina en Lequeitio, e aquí é ata onde se ven a Liga ACT para disputar esta edición número 41 da Icurriña de Lequeitio, unha proba clásica, un campo de regatas espectacular, un deses sitios absolutamente de ensoño na costa vasca. Categoría feminina que vai a principiar en apenas un par de minutos, despois chegará a categoría masculina a iso das 11, das 12 e cuarto do mediodía, unha xornada na que non teremos os dous equipos na mesma quenda, porque vai a estar Ares na primeira quenda e Chapela por primeira vez na temporada na segunda quenda. Imos con esta xornada de domingo na ACT, imos coa Icurriña de Lequeitio. Primeira quenda en categoría femenina na que van a estar Orio, Ibaica, Zumaia e Donostiarra. Segunda quenda en categoría femenina Astillero, San Xoán, Tolosa e a gran dominadora desta liga, a Raúl Lagunac. Marcos García, que tal, Marcos? Moi bo día. Moi bons días. Aquí vimos ata Lequeitio. Imos ver como está este campo de regatas. Eu dicía, sempre un campo de regatas espectacular, aquí onde moitísimas veces se celebrou o Campeonato de Euskadi, un club que estivo fora da ACT durante, creo que foron máis ou menos 14-15 anos. Despois volveu con moita forza e sempre nos deixa imaxes espectaculares, sempre nos deixa moito interese este campo de regatas aquí en Lequeitio, Marcos. Sí, a verdade que normalmente é un campo que nunca defrauda, é un campo donde ao longo da temporada os equipos vascos celebran varias regatas, sobre todo campeonatos autonómicos e demais. Bueno, hoxe a verdade é que as condicións son bastante óptimas para remar, bueno, vamos a ver como aproveitan as tripulacións este campo, non? Aí estamos vendo o plano de dron, como está agora mesmo o campo de regatas, o que nos dá predición. Vento, agora mesmo, en torno 6-7 kilómetros a hora. Aí estamos vendo como as bandeiras comezan a moverse. Hai apenas 20-25 minutos, non se movían absolutamente nada, e a predición, Marcos, é que vai un pouco a máis. Sí, non é demasiado, pero sí que a verdade é que, bueno, en teoría, as primeiras tandas van a ter un pouquiño máis de, ou un pouquiño menos de vento que as últimas, non? Despois, marea baixando ata 1:30, unha marea relativamente forte, cun coeficiente bastante alto, Marcos. Sí, un coeficiente bastante importante. Eu creo que, bueno, se me dan a escoller, preferiría remar ca marea parada, non? Pero, bueno. Estamos vendo este o gráfico de marea, ainda que eu creo que hoxe se trabucaron, porque aí indica que a marea está subindo. Está baixando, sí. Está baixando, a inversa. Por lo menos onde nos podemos mirar nos indica que está baixando, non? Bueno, vimos imaxes aéreas que si se vía moi baixa marea. De feito, hai un factor que non sei se desaparece de xeito total, que coincide Lequeitio coa desembocadura do río Lea e con marea alta. Esa corrente do río si pode ter incidencia. Sí, aí estamos vendo, pero con marea baixa a incidencia mingua moito. Cero. Hoxe non vai a ter ningún tipo de incidencia ese río, porque hai unha pasarela que o corta totalmente. Bueno, as condicións, pois eu digo, en canto ao río non afecta absolutamente para nada. E aí estamos vendo o campo de regatas con moito calado, máis calado cara ao Carreiro 4 que cara ao Carreiro 1. Vento, nun principio, do vento do norte. Nos vento do norte, veremos se norte ou noroeste. Sí, aí nos están dando un pouquiño noroeste. Eu casi parecía un pouquiño que era máis noroeste que norte. Bueno, a onda xa vemos que é moi... Onda lateral totalmente, Marcos. Sí, un pouquiño así da 4-1, pero bastante... É a típica onda que cando chegas aí é un pouquiño máis da metade do percorrido, pois se estás na 4 e metes popa a 1, és capaz de aproveitala bastante ben, non? Ademais, unha secuencia de onda relativamente rápida. Sí, entre onda e onda hai pouca distancia e bueno... Vamos a ver nesta primeira quenda, a ver como plantexan a regata na categoría femenina. Sempre che pregunto o mesmo, quedaríaste con algún carreiro? É que eu aquí, xa por as experiencias que tuven, a min gustame máis os carreiros de fora.
Carreiro, tú sempre dis de fora... A mí o 3 é o que máis me quedo, non sei por qué. Pois aí estamos vendo, esa ondiña como pode ser moi interesante. Sí, está claro que van a aproveitar e vamos a ver como proceden a plantarse no campo de regatas, non? Pois imos ver, vaise dar a saída, aí temos semáforo verde, saída da primeira quenda en categoría feminina, con Orio no carreiro 1, Ibaica no carreiro 2, Zumaia no carreiro 3 e Donostiarra no carreiro número 4. Todo despois de que Donostiarra onte lograse un gran quinto posto, foi última Zumaia e tamén por primeira vez na temporada Donostiarra deixa ese último posto. Hoxe, sen dúbida, toda a presión está para o equipo de Zumaia, Marcos. Sí, vemos un Zumaia que nas últimas regatas foi de máis a menos, non? E agora mesmo acaba de complicar un pouquiño. Víamos unha Donostiarra que estaba bastante afundida aí en ese último posto e a base de un pouquiño de garra foi capaz e de boas regatas capaz a sair de aí, non? Aí temos o plano entre Zumaia e Donostiarra, carreiros 3 e 4, que marca esa pelexa por evitar o descenso. Este é o equipo de Ibaica e este é o equipo de Orio. Orio segue decepcionando, segue asentado nesta primeira quenda. Ollo, isto é preocupante, moi preocupante para Orio. Sí, recordemos a primeira regata da temporada no embalse en Madrid, que víamos un Orio que era capaz a dar moi boa imaxe. A tratar de ti a Raúl. Sí, a partir de aí, a verdade é que foi a menos, non? E agora estamos vendo que nas regatas está sufrindo bastante. Orio, unha galega, Andrea Ubiña, posición 2 de estribor, un cambio con respecto á xornada do sábado e dos equipos que menos trocos fan. Ibaica, 3 trocos dende o sábado ao domingo. De Donostiarra, o que funciona non se toca, só hai unha modificación, entra a galega que onte quedará fora, Alba Pérez, están Nicole Maroño de Mugardos como patroa, está por favor Carlota González de Tui, está como pica Celia Domínguez de Ribeira e están por estribor, xa mencionamos a Alba Pérez que entra como único troco con respecto a onte, Paula Iglesias a de Rianxo, e por último, onde non van ben as cousas, ou cando non van ben as cousas, sempre hai que cambiar, e o equipo de Zumaia que fai 3 trocos e ollo 6 cambios de posición. É que eu creo que a Zumaia lle está entrando bastante nerviosismo e vamos a ver como lle afecta iso, non? Agora mesmo, pois mira, as condicións do campo son moi iguais, a diferencia é mínima, vemos un Ibaica que por ese carreiro 2 se está quedando un pouquiño. Estáse quedando Ibaica, pero a igualdade é máxima. De momento, en 3 segundos, as 4 traiñeiras por diante no carreiro número 4. Donostiarra, Zumaia, sabe que Zumaia non lle pode deixar máis puntos a Donostiarra, tenlle que comezar a gañar os duelos particulares porque só quedan 6 regatas para o final, e isto non é nada. No, aquí o que vamos a ver un pouquiño máis de diferencias no longo de volta. O longo de volta sí que vai a marcar un pouquiño máis diferencias entre elas. Aí estamos vendo, Marcos, cada equipo mantén escrupulosamente o seu carreiro. Xa estamos vendo como o vento entra un pouquiño lateral e esa velocidade da que lle falábamos en torno aos 5-6 km a hora, que repetimos, segundo a predición, vai ir un pouco a máis. É que agora mesmo, a ver, aí vías un momento nas balizas de salida que se movía un pouquiño, pero aquí agora mesmo fora no mar non notas nada de vento. Estalle comezando a sacar moitos segundos Donostiarra. Donostiarra sacándolle 3 segundos a Zumaia e ollo 5 segundos a Orio. O que pasa é que tamén Zumaia e Donostiarra van unha detrás da outra, non? É o que interesaría a Donostiarra deixar a Zumaia por detrás de algún equipo. Pero bueno, ainda queda moita regata. Sí. Eu creo que ao longo de volta nos vai a dar moitas sorpresas. Isto vaise mover moito. Por exemplo, non é normal termos nesta primeira quenda a Orio a 6 segundos. Entendemos que Orio vai a comezar a recuperar segundos no longo de volta. Ou xa non o entendemos tanto. No primeiro tramo creo que vai a beneficiar un pouquiño ese carreiro 1, pero despois vai ser que ir quedándose en campo de regatas. Eu creo que sí. Pois aí temos Donostiarra que segue por diante. Donostiarra, hai que dicilo, é un equipo que volveu a ter moitos trocos dende 2025 ata 2026 e seguramente esa falta de acoplamento, xa dicimos, moitas remeiras galegas, tamén a hora de facer bloque en primavera, sí, tamén é máis complicado, e conforme vai avanzando o Bran, é claro e manifesto que o rendemento vai mellorando. Sí, a medida que van collendo ese ritmo de competición, é o que distí, se van acoplando un pouquiño
pouquiño máis, pois o normal é que a traíña vaya mellorando. Xa, por exemplo, outros equipos como Arran ou tal, pois non teñen ese problema, non? Teñen o barco feito xa de anos anteriores e ao fin e ao cabo é un sume e segue, non? Pois aí temos a Donostiarra por diante a 200 metros de chegar a Ceaboga. Ibaica poñéndose a 3 segundos, Orio a 5 e ollo, acéndense as luces vermellas, pero moi vermellas en Zumaia, porque xa está a 6 segundos e non só estar a 6 segundos, é que hai dúas traiñeiras que se meten no medio. Iso é o máis importante, que as regatas que quedan e que as diferencias que suele haber, si mete dous equipos no medio, pois eso, si é un golpe de autoridade tremendo. Aí estamos vendo como está o mar, non o víamos na baliza exterior, está moi parecido, non, Está Mar? para remar, está perfecto, a verdade é que notas esa onda, pero o vento non che incomoda a hora de remar, non? E ese vento que entra un pouquiño lateral. Sí, un poquinho lateral, igual que a onda, non? Que tamén entra de 4 a 1, é o normal en este campo de regatas que haga este tipo de onda, e seguramente a van a aproveitar ahora neste longo de volta. Aí temos tempo para Donostiarra, 5 minutos e 43 segundos. 5:43 para Donostiarra. Entra agora Zumaia, 5 minutos, perdón, Ibaica, 5 minutos e 46 segundos. Entrou Orio con 5:48, entrou Zumaia con 5 minutos e 50 segundos. E agora vai a comezar o baile. Agora é onde temos as dúbidas de saber como se van ir movendo os equipos no campo de regatas e a ver como se adaptan a unha maneira de remar moi diferente. Eu creo que cada equipo vai a facer a súa estrategia de regata. Non suelen coincidir sempre. E sobre todo, pois vemos unha Donostiarra que vai pola 4, ten marxe para moverse no campo. Este é o equipo plano de Orio. Orio agora Ibaica e agora aparece en plano Donostiarra. Donostiarra que segue mantendo eses 4 segundos de marxe con Ibaica. E ollo Zumaia que se está fundindo bastante, Sí, é que... Nese último cacho antes da baliza perdeu 3-4 segundos, pero en moi pouquiño tempo. Aí xa o factor mental tamén Sí. eu creo que... É que despois do de onte e hoxe verte detrás, eso para xestionalo hai que ter a cabeza moi fría. Estamos falando dun equipo de Zumaia que o ano pasado conseguiu, malia ser recén ascendida, conseguiu meterse en quenda de honra. Foi a cuarta clasificada ao final da temporada que, repetimos, para unha recén ascendida é un resultado magnífico e seguramente non agardado, pero este ano tócalle estar nunha pelexa moi distinta e a presión de estar nesta pelexa é moi complicada de xestionar. Sí, as primeiras regatas pois daban unhas sensacións moi boas, pero agora, a finales do mes de xullo, pois non sei se mala suerte ou empezar ao mellor a non subir o nivel con respecto ao ritmo de competición que están collendo as túas rivais. Eles ao mellor non foron capaces pasei un pouco como San Xoán o masculino, non? Que empezou moi forte e agora pois parece que se estanca un pouquiño. Aí estamos vendo, Donostiarra segue por diante, a pelexa é pola segunda posición entre Ibaica e Orio, pero nin Ibaica nin Orio conseguiron reducirlle, e xa levamos 500 metros do segundo longo, ningún segundo a Donostiarra. E despois que vai nunha posición moi complicada, porque o seu rival directo que é Donostiarra non o está vendo para nada, e perdeu contacto con Orio e con Ibaica, que ao contrario delas, Orio e Ibaica sí que van pugnando aí nun segundiño e van se axudando, por así dicilo, unha a outra a ter que tirar un pouquiño máis, non? Aí estamos vendo como todas as traiñeiras se tiran. Donostiarra xa se tirou bastante a ese carreiro tirado cara ao 3, Van indo xa cara ao 2. Xa percorreu a metade do campo de regatas e aínda lle queda moito por cruzar. Sí. A verdade é que está aproveitando moi ben ese carreiro. E agora Orio intenta manter ese carreiro 1. Sí, Orio supoño que no final de longo se intentará tirar un pouquinho cara ao 0. É que non ten moito marxe. Sí. Se o recortas agora mesmo, despois no final non tes maneira de... non tes pa onde tirarte. Este é o plano dentro da traiñeira de Orio. Aí veamos a referencia que tiña con Ibaica que agora aproveitaba unha ondiña e se distanciaba a 3 segundos de Orio e se poñía só 4 de Ibaica, pero aí hai 3-4 segundos. Ten que intervir a xuiz de mar, porque está Ibaica no carreiro de Orio. Onte vimos con esas diferencias. Mira, Orio, eu creo que de xeito intencionado está indo a por Ibaica. Pero non lle vai... É contraproducente facer eso. Está perdendo un pouco a posibilidade de aproveitar ondas. Non, a posibilidade non, está ciñendo un pouquiño máis ese carreiro 2 para despois ter un pouquiño máis de marxe a coller máis distancia en popa
contra o final do longo, non? Bueno, non está indo mal a Ibaica, que xa se pon a 3 segundos de Donostiarra. Está fora da pelexa Zumaya. Donostiarra mantendo a primeira posición. Mira, que onda. Volve a aproveitar Ibaica. Que agora con esa diferencia con Orio se vai a poder meter diante, eh? Vamos a ver, porque hai aí unha traiñeira. Está a cousa moi axustada. Eses 3 segundos son aproximadamente 15 metros, 15-16 metros. Van aí facendo a goma aí un con outro. Ibaica xa subiu o ritmo, está nas 40 padas por minuto. Zumaya que se está fundindo, eh? Agora mesmo, 13 segundos, xa nada, xa está sufrindo, desexando que acabe esta regata, porque a verdade é que non se foi capaz a adaptar ás condicións. A regata de hoxe, 14 segundos que che mete o teu rival directo, polo menos, e son moitos segundos, eh? Sí, non lle vai a quedar moito, de temporada, porque queda vindeira fin de semana Ondarro e Hondarribia, seguinte fin de semana Pasaxes de San Xoán e Guetaria, e acaba a temporada en Zarauz, e son 6 xornadas, e tal e como está a clasificación, vai ter que remontar polo menos 5 puntos. Bueno, mira agora Ibaica. Estaba agora aproveitando outra onda. Sí, pero Donostiarra tamén ven moi ben, ben libre, pode facer o que lle pete, bueno, eu creo que a regata de Donostiarra hoxe foi buísima, eh? Vamos a ver o tempo que fai Donostiarra, a ver se consegue meter algunha traiñeira no medio das da quenda de honra. Donostiarra que fai 10 minutos e 58 segundos, acaba de gañar por segunda xornada consecutiva a súa quenda. Mira, Orio que ao final non se tirou, non entra nin polo seu carreiro, entran todos polo 2. 11-08 Orio, non nos amosan a entrada agora de Zumaya. Zumaya, 11 minutos e 17 segundos, son 18 segundos perdidos con Donostiarra, que dende logo, Marcos, é a gran triunfadora non só de hoxe, senón da fin de semana. É que non se lle mete ninguén máis no medio. Eso pode pasar perfectamente. É que eses 10-50, estamos falando que o récord do campo de regatas, 10-58 de Donostiarra, o récord do campo de regatas é 10-50 de Orio no ano 2020. Oye, pois o tempo é para telo en conta. Ao mellor pudo ser moi mala regata de Zumaya ou moi boa regata de Donostiarra. 10-58 Donostiarra, moito ollo para as da quenda de honra, porque dende logo é un tempo de referencia. Este Lequeitio, aquí estáse disputando a bandeira Liga Euskotren Liga Feminina. Eses foron os tempos oficiais da primeira quenda, 10:58:40, un tempo extraordinario o que acaba de asinar Donostiarra. Vaya fin de semana para Donostiarra, Marcos. Onte quinta, pero onte dis, bueno, é un campo de regatas daquela maneira en Santurchi, si pode haber ese baile de posicións. Hoxe, referendar un quinto ou un cuarto ou un terceiro, quen sabe o posto de Donostiarra. Dicía a súa patrona que había que facer o carreiro bo, e realmente fixeron o carreiro bo, e hoxe demostraron. Para min era un bo carreiro tamén, tuveron sorte tamén un pouquiño de... Más cómoda, si es verdad que a ver, fala en castelán. Más exigente para cogerla bien. Otra victoria de tanda que sabe muy bien en esta pelea, ¿no? Para evitar el descenso directo. Sí, desde luego, ya veníamos con bastante buen sabor de boca desde ayer. Sí que es verdad que teníamos un poco de susto por ir demasiado seguras, pero yo creo que ya se nos ha visto con bastante hambre, que teníamos que asegurar que no valía con la regata de ayer, que queremos más. Y lo hemos peleado toda la regata. Además, en un sitio bastante diferente al de ayer, ¿no? En dos lugares, pues eso, una ría, un mar abierto. Sí, nada que ver, la verdad, mucho mejor con Ola. Nosotras estábamos más cómodas, pero bueno, la verdad que con la regata que hicimos ayer también estábamos bastante contentas. Pues es que ricasco, Marina, disfruta tú. Zuris, mi esker. Empezou Donostiarra a temporada con 2 últimos postos. Bueno, aquí teñen esta maravilla de Lequeitio. Este é un paseo, Marcos, que só se pode ver con marea baixa. Sí, é da isla para poder visitar a isla. A illa de San Nicolás, e este é o que vai dende a praia de Isunza, e que, bueno, realmente é un paraxe extraordinario. Tes montaña, tes playa, tes mar, tes todo, non? Entonces, a verdade que o día acompaña. Temos visto regatas aquí con días pois bastante feos, pero hoxe a verdade que xa ves a xente na playa desde primeira hora, a temperatura ten que ser boísima, e bueno,
Estamos en torno aos 22, 23 graus, que a esta altura da mañá é unha temperatura perfecta para remar. Seguimos sin ver ese vento, un pouquiño máis conforme van indo cara a balizas exteriores, pero aquí na zona onde se dá a saída, abrigo total. Seguramente Donostiarra está pedindo que se levante vento para ver si toca a campana, ¿no? Que estábamos vendo o histórico de tempos en categoría feminina neste campo de regatas. Os récords son os 10.50 que fixo Orio no ano 2020. O ano pasado gañou a Round con 10.52. Vale, a Round pois pode bater os récords do campo de regatas. O día está para iso. A Round este ano para min está mellor ainda que o ano pasado. E ademais vai polo carreiro 4. Sí, é propicio que bata o récord. E, bueno, pois pode rebaixar eses 10.50, pero ainda que rebaixe eses 10.50 non lle vai a meter moitos segundos a Donostiarra. E o problema xa non é a Round, son as outras tres tripulacións. Decimos o problema para Zumaya. Sí, e todos os aldeas Astillero que fácilmente se poden meter aí, poden ser xuíces aí de condicionar un descenso para Zumaya, non? E que quen sabe o que estará pasando agora mesmo pola cabeza das remeiras de Donostiarra. Igual xa comezan a pensar despois desta fin de semana en que incluso é posible non só evitar o descenso directo, senón tamén evitar o playoff. É que hai, poñémonos en contexto, hai 3 fins de semana, evitar o descenso directo era moi difícil. Que era pensar neso, a verdade que era ser moi atrevido, non? Pero agora mesmo, bueno, están... Bueno, a ver como queda. Sí, non sabemos ainda a diferencia. Ibaica quedou xusto por detrás. Sí, non hai moita diferencia de tempo, pero bueno, é suficiente para que se poda meter algún equipo. O normal sería que que se mete algún equipo que se metera entre Ibaica e Donostiarra, non? Teóricamente, estes 4 equipos son equipos rápidos e non creo que haxa moita diferencia con Donostiarra. Esta é a presentación dos equipos que van a estar na segunda quenda. O equipo de San Xoán cambia a patroa, entra Inder Paredes no lugar de Laida Valderrama, tamén un troco máis na traiñeira, pero en esencia o mesmo equipo que presentou na xornada de onte. No carreiro 1 non o vimos, o equipo de Astillero, onde tamén temos unha gran representación do remo galego, marca de babor Alba Meis do Grove, na posición de 3 de babor Laura Martínez de Ribeira e na posición de 5 de estribor Valeria Suárez de Vila García. Por certo, Astillero 1, 2, 3, 4, 5 cambios da xornada do sábado para o domingo. Bueno, buscando explotar toda esa profundidade de banco unha vez que teñen, eu creo que o traballo da Liga feito. Sí, eu creo que Astillero este ano fixo unha boa tempada, é o que ti dis, é un equipo que soe responder bastante ben aos cambios. E iso tamén lle dá un pouquiño máis de frescura para poder afrontar o sábado e o domingo. Vai un pouco máis xusta de trocos Tolosa Aldea, 3 cambios do sábado para o domingo, un en babor, 2 en estribor. É curioso, cambia a segunda pola quinta con respecto á xornada de onte. Ben a certo que onte era unha xornada máis dura, máis física. Sí. Pero é curioso porque as dúas remeiras que foron na quinta, Jone Pastor e Ainhoa Tolosa, pasan a segunda, e as dúas da segunda, o Lats e Ainhoa Echenique, pasan a quinta. Sí, bueno, eso obedece ao mellor a un tipo de estrategia agora a hora de o que distino, onde eran as condicións de vatios, de potencia, e hoxe xa unhas condicións que a destreza influe bastante, non? Ese posto de segundas tamén é un posto importante a hora de sentir o barco e de coller popadas. E despois o equipo de Arraun Lagunac, se falábamos dos 5 trocos de Astillero, Arraun Lagunac tamén mete 5 cambios. 5 cambios, é capaz de cambiar un 40% da traiñeira. O resultado é o mesmo. O resultado é o mesmo. Isto fala, pois, dun auténtico equipazo. Veremos o que queren elas é ser o mellor equipo da historia da Liga. Agora mesmo teñen esa mentalidade. É que ainda por riba están en condicións de facelo, porque demostrou que en todas estas regatas que levamos disputadas non tuvo rival. Sempre foi un equipo moi fiable, que non dou lugar en ningún momento a sorpresas, e hoxe creo que, a non ser que lle pase algún tipo de percance, que vai ser máis do mismo. Cambia a patroa, Amaya Eguren no lugar de Nagore Osorio, un cambio por babor, na posición de 4 entra Maren Echave por Naroa Landa, e que eu creo que hoxe mete o equipo máis titular, incluso, que onte reservou algunha das titulares. Unha das titulares que reservou foi Bea Piñeiro, que era indiscutible ao longo de toda a temporada, e que onte
pois tivo un descanso. Non é fácil encontrar aquí un equipo titular porque todos lle dan bons resultados. Entonces, a comparativa non é dicir, bueno, pois hoxe gañei aquí con este equipo e mañán pois quedei terceiro en outro lado, non? Eu creo que é difícil buscar, eu creo que poña quen poña, xo demostrou a todo momento que o barco son rápidos. Pois aí temos a Raúl Laguna, como sempre, gran favorita para facerse con esta bandeira. Iremos vendo se o vento vai un pouco a máis. Bueno, a min dá má sensación de que está igual que na quenda anterior. Tolosa Aldea, que tamén é un equipo que se move ben nestas condicións, que vai por ese carreiro número 3, van as dúas unha a par de outra, a ver se vemos unha bonita pelexa. Eu onde vexo máis perigo ahora para Zumaya Astillero e San Xoán. E San Xoán, non, que van por ese carreiro 1 e 2. Ibai, que sí que é verdade que fixo boa regata por ese carreiro 2, pero de feito todo o mundo entrou polo carreiro 2 ao entrar en meta, pero eu creo que ti falas polo tempo de Orio que o ves moi alto por este carreiro. A mí o carreiro 1, por as experiencias que eu tuve aí, sí que hai veces que é rápido, sobre todo na parte exterior, cando é na zona exterior, pero é un carreiro que non... Eu son aquí neste campo gustan os carreiros de fora. Ou igual se ven o vento de noroeste, pois sempre tes ese abriguiño. Cando hai moitas condicións que poden cambiar, que che poden condicionar moitísimo máis. Deuse a saída esta quenda de honra, a Astillero carreiro 1, San Xoán carreiro 2, Tolos Aldea carreiro 3, a Raúl Laguna carreiro 4, a Raúl Lagunac xa poñéndose cabeza de regata. Iremos vendo a comparativa de tempos entre a primeira e a segunda quenda. Non sabemos se para a loita pola bandeira, pero sí podemos ver intercalada algunha posición. Sí, para a loita pola bandeira teria que haber algún cambio de condicións. Ou ben de correntes, que vexo complicado, ou ben de vento, que polo de agora non fixo, e teria que facer a presión agora, non despois. Aí estamos vendo esa secuencia inicial de a Raúl Lagunac, na que consegue meterlle 2 segundos a Tolosa Aldea. A Raúl Lagunac que sae a por todas dende o principio. Tolosa Aldea, a primeira que fai un pequeno troco que é moverse do 3 ao 4. Para mí xa se está movendo demasiado. Tirándose... Para as condicións que hai, podes ir un poquinho ao límite do carreiro, faz a virada un poquinho máis aberta, pero para cambiar de carreiro nestas condicións a mí xa me parece demasiado. Estábamos vendo como o vento un pouquiño máis, sí, pero máis ou menos en torno aos 7 km a hora. Sí, o que se aprecia a simple vista, a mí as condicións parecen as mismas. E aí temos o plano de Astillero, veamos por un intre a Laura, e agora tiñamos en plano aí como marca a Alba Meis. Este é a patroa de Astillero. E vemos como a Raúl se vai, pero dunha maneira tremenda, A 400 metros, 6 segundos a Astillero e 4 a San Xoán e a Tolosa Aldea. Meténdolle un segundo cada 100 metros, que neste primeiro longo é unha auténtica barbaridade. Sí. A verdade é que ten un equipo, ten un potencial tremendo, parece que non é que fagan o que queiran en cada momento, pero parece que si o fan, non? Fíxense, meténdolle 8 segundos a Astillero polo carreiro 1. Vamos, estamos falando de que igual fai a virada a Raúl Laguna con 15 segundos de vantaxe sobre Astillero. Sí, si isto sigue así, fácilmente. Eu creo que busca unha saída a rachar a regata e despois xa... Cómoda para, sí, ter referencias de terra con respecto a Donostiarra, que tamén han de saber que fixo un bo tempo Donostiarra e seguramente tamén isto conleva un pouquiño que fagan unha salida tan potente, non? Buscando a temporada perfecta Donostiarra, faltoulle unha regata no ano 2024. Aí parece que están collendo incluso algún tipo de ondiña a Raúl en proa, non? Están puxando un poquinho cando baixen así da onda, colle un poquinho máis de velocidade. Interesante sería ver a esta altura comparativa entre a primeira e a segunda quenda. Bueno, se non teremos sempre a comparativa da Cea Boga, aí onde Donostiarra fixo 5 minutos e 43 segundos. 5:43, dende logo. Para rebaixar o tempo está a Raúl Laguna, que eu creo que non só vai buscar a bandeira, que non só vai a buscar unha nova vitoria, senón que vai a buscar esnaquizar o récord do campo de regatas. O día está para eso e o equipo o teñen preparado para poder mellorar tempos de anos anteriores, aunque seguramente o récord do campo era de Orio do ano 2020, non? Estamos vendo como Tolosa Aldea agora a Raúl Laguna que estará en modo xestión. Sí, agora mesmo levalle barco e medio
a Tolosaldea pode xestionar a regata perfectamente con esa diferencia. Xa E falaba- Astillero van a ir máis de 15 segundos. Sí. O que falamos ao principio, está perdendo, pero palada a palada está perdendo segundos. San Xoán está a 7, Tolosaldea mantén os 4 segundos que perdeu nos primeiros 400 metros. Achegándose a Ceaboga, 5.43 Donostiarra. E a San Xoán agora está lle costando un pouquiño máis. Mira, Donostiarra sería terceira En tempo de San Xoán. na comparativa dos tempos. Xa dicíamos que se podía meter algunha traiñeira, Astillero vaise meter seguro, e a ver San Xoán, E pode meter, bueno, queda moita regata. Si San Xoán está aí rondando con Donostiarra, pode meter entre Ibai que elas. Sí, sí. E hai uns segundiños que son importantes. Creo que son 3 segundos, non? 3 segundos. De diferencia. E hai cabida para meter algún bote no medio. Pois imos ver o que acontece porque se abre o abano para Donostiarra de pelexar por un podio. Por un podio, de momento o mellor tempo para o mellor resultado para Donostiarra foi o quinto que conseguiu na xornada de hoxe. Hoxe está pelexando por un cuarto ou por un terceiro. O que vai facer un longo de ida, moi rápido, Vamos a ver o tempo que fai a Raun. E así xa saberemos se ten esa posibilidade de rebaixar eses 15 minutos, eses 10 minutos e 50 segundos acadados por Orio no ano 2020. Vamos, de que vai estar, eu creo que nos 5.35 perfectamente. Pode facer a Ceaboga o equipo de Arraun Laguna. Se cadra pasa, bueno, non vai a pasar, sí, pode ser menos. Xa se está preparando a Iora Belartieta para facer a virada. 30, 31, 32, 33, 5.33. 5.33 para Arraun Laguna. 5.39 o tempo que marca Tolosaldea. O tempo de San Xoán, 5.42. A un segundo de Donostiarra. Mellor que Donostiarra. E agora entra Astillero con 5 minutos e 5.53. 20 5.53. segundos e meten un longo a Raun Astillero, Bueno, Astillero estaría facendo o peor tempo. Ollo que... Aí temos a comparativa de tempos como Donostiarra métese por diante de Astillero e está a só un segundo de San Xoán. Chegar á altura de Tolosaldea, eu vexo moi complicado, pero podería ser terceira. Desta maneira non lle prexudicaría con Zumaya, porque meterías de Zumaya peor que... Mira Tolosaldea que se ponga 3 segundos de Arraun Laguna. É un equipo que demostrou que en mar que domina as ondas moi ben, pero bueno, eu creo que a Arraun non lle vai a dar marxe. Pois Arraun Laguna que manexaba eses 4 segundos os 400 metros de regata e agora mesmo Tolosaldea conseguiu poñerse a só 3 segundos. O que si vemos que si non hai máis diferencia, a ver hasta onde lle deixa chegar Tolosaldea a Arraun, botándose hacia eses carreiros de terra. Aí estamos vendo como o vento e a onda empurrante cara ao carreiro 1 e a ver o que decide facer Tolosaldea, se manter un pouquiño o seu carreiro ou deixarse levar cara ese carreiro 1. E San Xoán está aguantando moi ben, perdeu ese segundiños na metade do primeiro longo, pero na segunda metade, máis nesto que levamos de longo de volta, a diferencia as mantén, Aí estamos vendo como Donostiarra seguiría a 2 segundos de San Xoán. Este é o plano dentro da traiñeira de Tolosaldea, este é o plano dentro da traiñeira de San Xoán. Tamén seguramente o pinganillo de San Xoán vai botando lume dicíndolle que van aí no mesmo segundo prácticamente que Donostiarra. Bueno, que San Xoán aspira a facer un segundo posto. Sí, perfectamente. San Xoán que é outro recén ascendido, outro histórico, un equipo que está traballando moito e ben coa canteira. Xa dicimos, San Xoán é un equipo que ten unha media de 12-13 canteiráns por regata. Eso é altísimo, o sea, eso é moi difícil de conseguir. Demostra que traballan ca canteira, San Xoán, a canteira... É a única non propia que teñen é Mayalen, que é a gran veterana, a gran líder dentro da traiñeira deste equipo de San Xoán. Estamos vendo como Tolosaldea está aguantando perfectamente a Arraun. O que pasa? 4 segundos a Arraun esa ventaxa pode xestionar moi ben. Vamos a ver San Xoán que se botou en riba, estaba aí bailando a 7-8, está ahora 6-7. Vamos a ver se Tolosaldea ten a súa opción de facerse cunha bandeira. Está movéndose a diferenza entre os 3-4 segundos, non é moito. Bueno, pois Arraun Laguna que nos parecía que ia aplicar modo arrase, non está arrasando. E ollo que estes 3 equipos pode haber máis dun equipo que bate ao récord do campo. Pode. Porque Tolosaldea, incluso San Xoán,
Vamos a ver esta volta como fan, pero se non o baten, dende logo van a estar moi pretiño dese récord que había ata o momento. Pode ser a edición máis rápida da historia. Estamos vendo como Tolosaldea xa se esqueceu un pouco de Arraun Laguna, que xa se están tirando todos os equipos cara ao carreiro 1. E San Xoán que xa ven no límite do carreiro 1, non lle queda moito máis marxe para poder tirarse, non? A que segue perdendo segundos con cada pada e Astillero. Aí vemos ese o plano de San Xoán e ao fondo vemos a Astillero. San Xoán que está andando moi ben, está collendo as ondas. Vamos a ver, si, aí é o momento no que xa se distancia de Donostiarra, pero está San Xoán a só un segundo de Tolosa. E Astillero que non volveu mal, porque perdía 20 segundos na virada e agora mesmo só perde 24. O sea, en casi todo o longo de volta perdeu 4 segundos, cando no longo de ida perdeu 20. Aí temos a loita Tolosaldea San Xoán. Hai media traiñeira de diferenza e están pelexando pola segunda posición. Eu creo que aí San Xoán vai ter de perder porque está no límite xa do carreiro, xa está casi no carreiro 0 e Tolosaldea ainda lle queda un pouquiño, non? Vai depender todo da secuencia desa champa final. Xa estamos vendo como ten moito máis ritmo, un pouco de ritmo, 2, 3 padas máis San Xoán que Tolosaldea. Bueno, e a que manexa é Arraun Laguna. Mira, que se puxo ahora no mesmo segundo, Está no mesmo segundo Tolosaldea e San Xoán. Pois isto vai a ser ata o final. Quedan 200 metros. Vai gañar. Aí estamos vendo Donostiarra e Ibaica. Non se metería ninguna traiñeira no medio. Por diante de Zumaya. Astillero, pois isto é un cataclismo, dende logo para Zumaya. É que Astillero está volvendo moi ben, Astillero fixo un primer longo malísimo, pero está volvendo ben, como un equipo desta quenda, non? Vamos a ver, Arraun Laguna parece que ten a bandeira na man, buscando o récord do campo de regatas, 10 minutos e 50 segundos. Tolosaldea e San Xoán pelexando pola segunda posición. E Tolosa tamén non vai bater. Aí está, 10.42, 10.43, 10.44, entra arriba da onda, 10 minutos e 48 segundos. Por un pelo. Entra agora Tolosaldea, 10.50, entra San Xoán, 10.54. Vai a nivelazo no que foi a mellor edición histórica desta regata en Lequeitio. E vai a tempazo que fixo Donostiarra ao final, Sí, porque sabíamos que iba a andar todo moi pretiño do récord do campo e ao final, 10 segundos que quitou a round. Chegou Astillero con 11 minutos e 12 segundos, mellor que Zumaya, pero peor que Orio. Pois aí temos o aplauso para Arraun Laguna. Bueno, gañou, pero sufriu. Sí. Puxeron en problemas. Eses 4 segundos os mantivo durante toda a regata, como quen collo esta ventaxa Ti crees que xestionaron? No, eu creo que ao final en popa con este tipo de onda non te podes fiar. Aí digo che que viñan dando todo porque non ves tranquila. Unha onda que ti non colles, acollo o teu rival e che mete a proa en nada, non? Pois volve a somar outra vitoria Arraun Laguna, 80 puntos, 10 regatas, 80 puntos, ou que é o mesmo pleno en toda a liga. Polo de agora non falla. Bueno, aí teñen, pero o que parecía un paseo triunfal acabou sendo unha regata sufrida para Arraun Laguna, que xa dicíamos, un dos obxectivos era bater o récord do campo de regatas e agora vai a quedar nestes, bueno, imos ver as décimas, as centésimas, pero nestes 10.48. E o que che recalcaba, ao final, Astillero, a 24 segundos de round, solo perdeu 4 segundos en todo o longo, Sí. Que fixeron as 4 fixeron uns longos de volta buísimos. Son equipos que se manexan moi ben este tipo de condicións e están demostrando regata a regata, non? Triunfadoras no día de hoxe, Arraun Laguna, que volve a sumar unha nova vitoria, Donostiarra, que acabou como cuarta clasificada e mete moitos puntos con respecto ao posto de descenso directo. Só se achega nun punto a Ibaica na pelexa por evitar o playoff, pero demostrando unha vez máis que se Donostiarra vai ao playoff, É a favorita. É a favorita. Sin duda. Eu creo que buscando estas sensacións, un equipo que sae de posto de descenso directo vai estar contento porque sabe que libre de ter algún tipo de percance, o normal é que se manteña na liga, non? Xa o ano pasado lle pasara algo moi similar, o ano pasado fora moito máis sufrida a permanencia, conseguira na última fin de semana superar a Onda Ribia. Aí temos a Arraun Laguna 10.48, Tolosaldea 10.50.
calcando o tempo que fixera Orio no ano 2020. E San Xoán 10.52. Ben é certo que as condicións, bueno, habería que ver como foron exactamente as condicións do ano 2020. Hoxe son moi boas, supoño que os 2020 tamén tiñen que ser moi boas. Pero, dende logo, tempazos das tres. Está claro que xa nos sorprendeu Donostiarra, bueno, das 4, porque Donostiarra Das tamén fixo un tempazo. Baixar deses 11 minutos non era fácil, non? E a Raun Laguna que suma unha nova vitoria. Eu creo que Tolosaldea tamén ten que acabar contenta porque chegar a 2,8 a menos de 3 segundos de Tolosaldea, tal e como principiou a regata. É que houve momentos donde levábanse 6 e 8. E ao final San Xoán ao final acabou a 4. San Xoán tamén moi ben. Un último tramo de longo tremendo, non? Aí temos como queda a clasificación xeral. Donostiarra, que comezaba por debaixo de Zumaia a fin de semana, acaba a fin de semana con 6 puntos sobre Zumaia, que é unha auténtica barbaridade. Ao final o que temos que quitar de a Raun en proa foi moi ben, foi capaz a impoñerse moi rápido, pero en popa non foi o longo máis rápido. Estamos mirando longo de volta, Raun 5.15, Tolosaldea 5.11 e San Xoán 5.12. Por iso que é 5.19 que fixo Donostiarra 5.16. Só mellorou nun segundo o tempo de Donostiarra. Foi o tercer mellor tempo pelado, non? Entonces ou non se encontrou cómoda, e digo que non iban dosificando porque si fuera en unhas condicións en calma, con 4 segundos podes dosificar. Ahora, en este tipo de campo, este tipo de mar, non te podes fiar de nadie porque unha onda que a prolongas un pouquiño máis que o resto e che meten a proa e despois che complica moitísimo a regata, non? Bueno, pois aviso para Raun Laguna, que segue mantendese pleno de vitorias, pero que ten dous equipos que están preto. Sí. De momento non conseguen estar... Dar a sorpresa, Non pero... conseguen dar a sorpresa, pero... Eu creo que están en disposición en calquer momento, o sea, non se poden relaxar, porque para conseguir ese pleno de bandeiras van a ter que estar ao 100% en todas as regatas. Aí temos repetimos, Lekeitio, un marco absolutamente incomparable desta costa vasca, con eses acantilados, ese campo de regatas e ese pobo que está aí metido a carón do mar, realmente unha zona fermosísima. E toda esta zona... Despois está Ondarroa, un pouco máis cara adiante, cara Guipúzcoa. É moi parecida, todas están na desembocadura dun río, todas están ao lado da montaña, todas normalmente teñen algunha isliña pequena, e a verdade é que é un paraxe precioso. Despois ten algo que non é fácil chegar, Marcos. No, a toda esta costa non é fácil chegar. É por iso polo que lle custa tanto asinar remeiros a equipos como Lekeitio ou como Ondarroa, en categoría masculina. Ir todos os días a entrenar hasta aí, inda que Bilbao non queda moi lonxe, pero en coche, polas carreteras que hai, non sei, eu xa fai anos que non vou, pero non creo que cambiaran moito, non? Son equipos que están aí na zona media de Euskadi. Si, un pouquiño como si ti aquí te vas a zonas como... que é peor aínda, como Muros, que non teñen malas carreteras, pero son zonas donde leva un pouquiño máis de tempo chegar, non? Aí temos ese treito final, esa champa final de Raun Laguna, como houbo sufrimento. Como cambiou a dirección do barco aí neses últimos metros, se botou máis hacia os carreiros de terra. Non iban dosificando, por as facianas que teñen non van dosificando. Iban a tope, con medo a que se lle pode meter calquera. Incluso te esperaron, ainda que había 2 segundos, é unha marxe... Pero, bueno, visualmente non o tiñan moi claro. E aparte que elas viron que se viñan botando en riba. O sea, que porque aí xa vimos que viñan agora na champa final, viñan a mirar a patrona como mira hacia a súa dereita para ver Tolosa como ven, e San Xoán, que tampouco non viña moi atrás. Sí, a marca de Babor, Juler Arcocha tamén estaba mirando constantemente, porque realmente foi unha victoria. O que pasa é que estas victorias eu creo que axudan. Saben mellor, non? Saben mellor. Pois se gañas moi fácil, Xove saboreando durante todo o último longo. O ano pasado, onte gañaron con 16 segundos. Sí, iso a verdade é que é asovallante. Sí, bueno, con 16 segundos exprimirte aí neste treito final axúdache a que se, por exemplo, na concha ou un momento difícil, sabes xestionalo. Pasa moitas veces equipos de Liga Galega ou de Liga Vasca
que gañan fácil e despois cando chegan a esas competicións importantes como a Concha, como un campeonato de España, un playoff, pois non están acostumbradas a levarse ao seu máximo, a súa máxima exixencia, e despois non nos saben xestionar, se poñen máis nerviosas, non saben xestionalo dunha maneira correcta, non? Isto pasa moito en categoría masculina e tamén na feminina, que pasa moitas veces que hai equipos, non sei se te lembras de Pedreña, que gañara moi fácil unha Liga RC, despois chegou ao playoff e non foi capaz e non foi capaz, viñan outros equipos que a pelexa, a competitividade axudoulle mellor nesa fin de semana a quedar por diante. Estás acostumado a ir sempre ao teu máximo, e ti cando, se non estás acostumbrado a facelo, cando te tes que exixir a tope, pois hai máis erros, hai máis nerviosismos, hai moitos condicionantes, non? Pois aí teñen seguro unha vitoria que sabe moi ben, unha máis para o equipo de Arraun Lagunac. Xa son 10 regatas, 10 vitorias para facer o pleno. Quédanlle 6 a vindeira fin de semana. Ondarroa e Hondarribia son campos de regatas moi traicioneiros. Pero son campos de regatas onde adoita haber sorpresas. Sí, depende moito das condicións tamén do día, non, que nos encontremos. Hondarribia, pois é un campo onde se pode condicionar un poquinho tamén ese carreiro 1 polo río, o sorteo de carreiros en determinadas condicións influe moito, e Ondarroa, pois depende tamén o tempo que nos encontremos. Sí. Se é un tempo, se son estas condicións, pois pero adoitan ser circunstancias cambian. Igual en categoría feminina non influe tanto, na categoría masculina que hai máis tempo, máis dunha hora entre a primeira e a última quenda, si xa temos visto moitas sorpresas. Pois aí temos a patroa do equipo de Arraun Lagunac, onte foi Nagore Osoro, hoxe Amaia e Guren. Incluso en termos de patróns, ten dúas de primeiro nivel. Sí, o ano pasado tuveron problemas. Sí. Que tuvo que ir unha remeira, pero este ano, pois, sobrañe, non? Tes problemas, ficho a dúas. É que ese é o mellor. Se falla unha, teño outra. E se non, pois, turnome. A Arraun Lagunac, que o está gañando absolutamente todo, aínda que hoxe pasou no mal, con sufrimento. Vai erguer unha nova bandeira. Nos imos a facer unha pequena pausa e voltamos co importante para o remo galego. Que é o importante para o remo galego? O que fagan Ares e Chapela. Ares ocupando a derradeira posición na Liga Euskolabel, Chapela ocupando ese penúltimo posto. E ademais hoxe non van a compartir quenda por, poucas veces na temporada non compartiron quenda Ares e Chapela. Por qué? Porque Ares vai ir na primeira e Chapela vai ir na segunda.